Bueno, pues saber que son a primeira grafitería de Galicia, que a ver, así en palabras, a hostia. Non sei, porque foi algo que surxiu, evolucionou, fluiu de maneira moi natural. Entonces, eu non sabía que había xente que realmente lle dera tanta importancia ao tema do grafiti, ao arte urbano, Me ¿no? chamo Beatriz, Bea para os amigos, nacín en Poio, exactamente no restaurante Casa Pepe, 1971, polo tanto vou cumplir agora 52 anos. No mundo do graffiti facíame chamar e todo o mundo coñecíame por Seor. Pois os meus comezos no mundo do graffiti foron a raíz de coñecer a unha familia que eran galegos pero emigraron para Canadá e retornaron aquí cos fillos, un fillo era adolescente, estaba xa metido no mundo do hip hop. Entonces a raíz de aí, pues empecé a apaixonarme polo mundo do graffiti, totalmente influenciada pola película Beat Street. E ali nas vallas de o que era cerrar o perímetro da casa, eran de madeira, tablóns de madeira, e como non tiñamos acceso aos sprays, pois con tizas de colores do colexio. Acórdome que foi o graffiti emblema, digamos, a película de Beat Street, que era a bota coa radio e a frase de Beat Street. Pois eso, que era a obsesión, era constante, non era cada semana, ao mellor facía dous ou tres grafitis, é que era todo o día estar co papel e os rotuladores, pim, pam, pam, pam. E despois, a hora de pasarlo á parede, pues, collía ao mellor a frase que máis me apetecía pintar en ese momento, ou cos colores de un dos grafitis, por exemplo, pero sempre gustábame improvisar e ao mellor coller elementos de outros grafitis que estaban en papel, non? Realmente nunca pintaba o que estaba exacto no papel. Referente á estética, eu dáballe moita importancia porque a min gustaba moito a moda, ademais, sempre tuve unha forma de vestir bastante diferente, non? Entonces, eu pintaba e os grafitis pois tamén iban á roupa. Entonces eu pintaba as miñas camisetas con grafitis, os pantalóns vaqueros, incluso unhas zapatillas, unhas Nike Jordan, pinteinas en verde fosforito, negro e blanco. Eran blancas de todo, pinteinas de ese color, claro, con os cordóns fosforitos, aquelo era a raíña do mambo, vamos. A hora de pintar, cando pintaba sola era porque fixérame un encargo. Esa era a diferencia, non? Encargábame a mí, querían que lle pintara eu algo. Non só graffiti, tamén murales. Pintei murales pois nun restaurante, pintei murales nun salón de beleza, pintei murales nunha habitación de nena, ese tipo de cousas que era xa máis hacia min. Pero despois o que o tema de graffiti na calle, a min gustábame ir ao Manhattan Sur. A min gustábame que fóramos os tres. Si non, eu non me sentía cómoda. Era como que eu sola tiña medo, non? De que viñera alguén a decirme algo, inda que estábamos pintando en sitios que non había problema. Era que como que me sentía máis protexida se si estaban eles. Os mellores amigos que tuve foron homes, sempre. Considerábame un máis, porque nunca tuve prexuicios nin tonterías que digamos que etiqueta moitas veces a muller, non digamos de que ves un ratón e ¡ay! Cosas así de ese tipo, non, sempre fui moi botada pa diante, moi moi macholo, non, moi marimacho en ese sentido. Eu deixei de pintar a raíz de separarnos os Manhattan Sur tamén, non? Deixei de pintar graffiti. Empecé a centrarme máis na miña pintura e así foi algo de modo natural e gradual, pouco a pouco. Pero nunca, realmente nunca olvidei, nunca deixei esa faceta, non? Entonces teño algún traballo posterior en papel, pero xa a parede xa nunca máis. Porque, bueno, pasan os anos,
xa te volves máis formal, digamos, de que estás traballando, de que non tes tempo, xa tes unha casa propia, entonces tes máis obligacións ou máis obligacións, non, tes outras metas, non, outras prioridades, digamos. A día de hoxe é como que algo moi lonxano, moi lonxano, moi lonxano, non? Porque a vida cambia moito. Entonces síntome abraiada, non? Pola entrevista, por todo este tema, non? Que se está preparando. Moi agradecida, claro, porque non sei, é moi bonito, non? Moi bonito e estou moi agradecida.